Augas de Galicia resolveu impoñerlle ao Concello unha sanción a partir dunha denuncia dese organismo, non, por despois de facer unha medición de auga no SAR. E ese expediente sancionador ábrese justamente sobre esa cuestión, sobre unha medición de auga do SAR que a vella depuradora non trataba convenientemente, algo que xa sabíamos, non? Mais menos aínda podía tratar despois de que unha parte xa estaba desmontada para cumprir co plan da obra, que agora nestes momentos en que vai haber unha depuradora en que se está poñendo todo en marcha despois de que nós xa saibamos, pois por suposto que a depuradora do SAR vella pois non era suficiente para tratar toda a auga que recibía, pois a verdade que é bastante raro que xustamente aconteza isto no momento en que se vai resolver. Inicialmente, a infracción inicial foi cualificada como leve, e despois de facer inspeccións posteriores foi modificada para que fose unha sanción grave. A sanción, polo tanto, grave, que podería ir desde 31.001 euros a 300.000, propónse pola máxima contía. Entón, xa directamente o máximo, 300.000 euros, non? Sen xustificación desa proporcionalidade. Era leve, sin trámite de audiencia previa, de repente pásase a grave no momento xusto en que se entra en funcionamento a nova EDAR, e, xustamente nese momento, faise a máxima sanción.